Bon día a todas, bon día a todos. Nesta mesa houve xa algunhas intervencións que fixeron fincapé ou que tocaron o tema de que, efectivamente, o español é unha das ameazas, é a ameaza principal que ten o galego, e díxose tamén, con moito acerto, que o español é a ameaza porque pode sustituir nos usos o galego. Mas eu tamén querería situar a miña intervención nesas cuestións máis nunha outra dimensión. O español, que é a seguinte: o español tamén pode ser unha ameaza para o galego a través da hibridación que temos lingüística e gramatical e lexical, que tamén fixo referencia Goretti. Por tanto, se realmente o español é a ameaza, é unha ameaza dupla, ben pola vía da sustitución, ben pola vía da hibridación, porque esa relaxación nos usos, no léxico, na fonética, na sintaxe, fainos que cada vez podamos escoitar con máis frecuencia un che digo que non, por exemplo, ou a carretera está mollada, ou, bueno, igual vou. Ves o cinema? Bueno, igual vou. Entón, é un perigo, efectivamente, esta situación, esta hibridación que temos que combater entre todas e entre todos, e eu vou-vos falar, por tanto, de como, a través dun modelo de lingua culto, un modelo de lingua digno, tamén se dignifica non só o propio idioma, mas tamén os falantes e tamén o país. Quería tamén facer un pequeno inciso para falar do que se entende por estandarización, porque tamén ás veces asistimos nos últimos tempos a ataques á volta dese proceso. Dice que o galego está sempre mudando, que está nunha situación que hoxe é dunha maneira, mañá pode ser doutra. Efectivamente, é un proceso, os procesos de estandarización son procesos complexos, son procesos longos, difíciles en certos casos, mas son comuns a todas as linguas. Os que atacan ao noso idioma con eses argumentos ignoran que tanto o inglés como o francés como o español, como o alemán, tamén tiveron estes procesos seculares, nuns casos, noutros menos, mas que son habituais en todas as linguas. O noruegués, entre 1907 e 1941, tivo como 7 ou 8 reformas no seu estándar, e ninguén cuestiona hoxe que o noruegués é unha lingua como outra calquera, por suposto, estes que atacan a noso idioma a poñen como referencia. Entón, dicía que o modelo estandarizado tamén debe levarnos a ter un modelo de lingua culto para nós propios e nós propias, e tamén como modelo para os demais, para tamén podermos facer que a lingua que usamos sexa digna. Un modelo de lingua culto, pensade, que dignifica o idioma, dignifica as persoas que o falan e tamén dignifica, por tanto, en parte, o país. Aquí non serve ese comentario tantas veces reiterado: eu falei sempre así, que na casa falamos así. Efectivamente, habería tamén que diferenciar rexistros, habería que diferenciar situacións, mas non nos serve esa contestación, ou non nos serve ese argumento. Un modelo de lingua culto tamén nos serve de barreira face ao español, tamén nos serve de fronteira, que diga até aquí é unha lingua, até aquí é outra. Nós temos a necesidade e temos, por tanto, a necesidade tamén de potenciarmos esa barreira para que non se hibridice máis o noso idioma. Un modelo tamén de lingua culto serve de modelo identificativo, serve de modelo que fai que a lingua se poida, digamos, empregar en moitas situacións e en moitas dimensións, sen renunciar, por suposto, como comentaba tamén Pilar, sen renunciar á riqueza dialectal ou diatópica, mas tamén serve como ese modelo que identifica as persoas que falan galego. Ese modelo de lingua prestixa a lingua, ese modelo de lingua prestixa o propio idioma, e tamén prestixa a maridaxe entre literatura e idioma, entre literatura e, por tanto, lingua galega. E tamén, por suposto, un modelo de lingua culto, un modelo de lingua destonado de españolismos, potenciando as principais singularidades sintácticas e lexicais da lingua, tamén, hai que pôr en relevo, abre o galego o seu mundo natural, que é o mundo dos países de lingua oficial portuguesa. Porque pensade que, dicindo, bueno, igual vou, non só estamos hibridando, estamos misturando a lingua, mas nos estamos afastando notablemente do noso ámbito lingüístico, que é o ámbito galego-portugués.
Por tanto, estas cuestións que debemos leválas á práctica, nada perde o galego, ten moito que gañar a lingua e só exixe un esforzo mínimo. Como dixo antes Goretti, en parte, todos somos neofalantes, todos temos de estar sempre na procura de empregarmos un galego o máis puro posible, o máis digno posible. Na época actual xa non abonda, ou xa case non abonda como falar. Hai que falar e hai que facelo o mellor posible. E tamén quería introducir tamén unha cuestión por debate posterior, que o galego non é só dos ensinantes, non é só dos gramáticos, non é só dos que fan dicionarios ou gramáticos, o galego é de todos. O galego é o que nos identifica no mundo como persoas, como pertencentes a unha cultura, como membros, por tanto, dunha comunidade lingüística, non é só dos que fan literatura especializada en gramática ou en dicionarios. Entón, teño aquí unha listaxe de exemplos, uns 70, non nos vou ler todos, obviamente, vou centrarme só nuns poucos, para os podermos comentar, despois tamén no coloquio, no debate. Eu centraría en tres ámbitos elementares: o ámbito fonético, o ámbito fonético-fonolóxico, o ámbito morfosintáctico, o ámbito lexical ou semántico lexical e o ámbito pragmático. Aí é donde podemos, efectivamente, termos un pouco máis de cuidado cando usamos o galego. Por exemplo, non é raro, hoxe en día, podermos escoitar vin a un home na rúa. O cal estamos, por un lado, como dixen antes, hibridizando a lingua, utilizando con ese complemento, esa preposición que non é necesaria, e, por outro lado, tamén nos estamos afastando da nosa tradición lingüística, do noso mundo lingüístico. Tampouco é, hoxe, raro escoitarmos hai que facelo. Quizás é máis habitual escoitarmos hai que facelo que hai que o facer, ou hai no que facer. Alguén de vos dirá, pois eu emprego máis hai que facer ou hai que facer, etc. Efectivamente é así, mas empregando hai que facelo, confluímos máis con esa outra lingua aquí falada e contribuímos tamén para nos afastar do noso modelo originario, do modelo lingüístico en galego-portugués, e confluímos, por tanto, con ese perigo, con esa hibridación. Tamén podemos, de cando en vez, escoitar desde aquí non se lles ve. Estamos desde aquí non se lles ve. E dá para preguntarmos o que non se lles ve, se o reloxo, se a orella ou os brincos. En vez de desde aquí non se ven. Esas persoas desde aquí non se ven. Tamén é habitual, hoxe en día, por tanto, esta situación. Ou tamén, outro caso, se marchara antes, chegaría a xiña. Porque non se marchase antes, chegaría axiña. Ou, porque non, cando chegares, chámame. Porque non, iso é porque escoitamos máis, cando chegues, chámame. Ou porque é máis frecuente hoxe en día, antes de viaxar, temos de visitar os avós. En vez de antes de viaxarmos, temos de visitar os avós. Ou tamén porque empregamos de cando en vez, sen embargo, ao mellor, pero, entonces, en vez de formas legítimas que nos debemos de potenciar. Ou porque, hoxe en día, todo o mundo rompe unha perna, ou rompe un prato, ou rompe unha camisa, xa non se enracha unha camisa, quebra un oso, ou esnácase un prato, ou esgázase unha pola dunha árbore. Todo é romper hoxe en día. Por que non lle damos tamén ao léxico esa vontade de uso? Ou porque non consideramos o portugués como ese poderoso aliado que temos para recuperarmos efectivamente léxico, ou para acrecentarmos léxico que foi posuído como orzamento, carimbo, computador, clicar e outros. Son exemplos todos estes que poderíamos ampliar a moitos máis casos, moitos máis usos e, de logo, moito máis situacións.
Que gaña o galego se continuamos con esta liña de todo vale? Eu sempre falei así, total, xa me entendes. Así é como se di aquí. Que gaña o galego con isto? Pois evidentemente gaña moi pouco, ou non gaña nada. Que gaña o galego potenciándonos ese léxico xenuíno, esa sintaxe xenuína de que xa falou tamén Goretti, ese ámbito textual sen españolismos, esa fonética xenuína? Que gaña o galego? Gaña todo. Gañamos todos. Gaña o galego, gaña a lingua, gaña o país, gañamos os falantes. Cal é, por tanto, unha conclusión que quero ir atirando? Non podemos, nin debemos, nos días en que estamos, no ano 2009, coas ameazas que temos diante de nós, con unhas forzas políticas contrariamente o que se debería desexar totalmente atacantes do galego, non podemos nin debemos renunciar a ese modelo de lingua culto, non podemos renunciar a estas estruturas que nos identifican, que nos achegan ao mundo lusófono, que nos fan sentir como unha barreira face ao español. Non podemos renunciar a iso porque o problema da hibridación, a que antes tamén fixen referencia, é outro dos problemas que ten a día de hoxe o galego. Efectivamente, e xa vou concluindo para dar paso ao debate, se por un lado a substitución é un dos problemas, tamén a hibridación é outro dos problemas con que se enfronta o galego. Todas estas reflexións, de logo, deberían levarnos a pensar en que con estas indicacións, que estes comentarios que fixen así un pouco apresados, o galego merece ese futuro. O galego tende a chegar a ese futuro digno que tamén pasa por dignificar, efectivamente, todas esas estruturas, ese léxico e esa fonética tradicional. Fico por aquí e xa comezamos co debate ou co coloquio.